A Xunta vai reforzar con 400 profesores adicionais os centros educativos galegos. Esta medida marcase dentro do novo Plan Mega de mellora educativa que busca incrementar o nivel de competencias clave do alumnado e personalizar o apoio educativo. 77 millóns de euros para beneficiar a 400 centros educativos neste curso escolar e que é froito dos acordos do acordo histórico que ademais despois divide en varios acordos concretos. O acordo histórico digo que o que se chegou coa maioría dos sindicatos, recordarán, para mellorar o ensino en Galicia hai uns meses. Tamén é o resultado das avaliacións que se fixeron tanto en primaria como na ESO, nas que se detectaron necesidades que agora serán atendidas con este plan. E a segunda, son as avaliacións de diagnóstico que realizamos o pasado mes de abril e que permiten que cada centro se autoavaríe, este avariado, coñezcamos os resultados desta avaliación e poidamos identificar aqueles aspectos nos que se pode mellorar. A partir de aí, o Goberno galego porá a disposición dos centros unha serie de recursos e programas contemplados no Plan Mega, máis alá da contratación dos 400 docentes adicionais. Hai unha serie de baterías, como poden ser axudas de diferente tipo, diseño de materiales, formación de profesorado, que están orientados fundamentalmente a reforzar o proceso educativo nos nosos centros. E todo, di o conselleiro, para que cada alumno poida desenvolver e avanzar dentro do sistema. Para iso buscarase incrementar o nivel de competencias dos alumnos, personalizar o apoio educativo, reforzar as competencias clave como as linguas ou matemáticas e ao mesmo tempo avanzar cara a un ensino máis inclusivo, fomentando tamén a integración do alumnado estranxeiro. Vamos dar tamén atención a todo tipo de diversidade, entendida como unha oportunidade, como unha riqueza, e tamén a inclusión e a convivencia, porque ambos conceptos forman parte do modelo de referencia que caracteriza a Galicia e, por suposto, fortalecendo a formación do profesorado, que é quizás a clave máis significativa que permite entender o éxito acadado por Galicia nos últimos anos. O Plan Mega estruturase alrededor de 6 programas distintos en diferentes etapas dende infantil ata FP básica, pasando por primaria e ESO, para dar cumprimento a diferentes obxectivos, promovendo o desenvolvemento de proxectos de referencia en áreas como a promoción de igualdade, a convivencia, o benestar emocional ou a sustentabilidade.